Bueno, Ahora sí quedan, procede. si antes de regos e preguntas, pois, bueno, temos a ratificación da resolución sobre a prórroga do contrato do servizo da axuda no fogar e a continuidade do mesmo ata a nova licitación. En primeiro lugar, que habería votar a urxencia, visto que xa explicamos un pouquiño antes o que era, a urxencia da inclusión na orde do día. Entonces, votos a favor sobre a urxencia? Vale. Xa Queda non pregunto aprobada máis por porque hai unanimidade. unanimidade. Sí. E agora ven a proposta. Se queredes os leo toda a resolución para que a teñades. Bueno, a data da resolución é do día 23 é de onte. E se notificou con urxencia a empresa e xa temos o acuso de recibo da notificación. Entón, nada, se xa sois coñecedores da resolución que é, pois xa se queredes abrir o debate. Notificouse hoxe á empresa. Sí. Lemos o que se resolve na notificación. Bueno, non resolvo non prorrogar o contrato de servizo de axuda no fogar polos motivos expostos. Segundo, acordar a continuación da prestación do servizo de axuda no fogar pola empresa Tu Maior Amigo SL nas mesmas condicións que as indicadas no prego por un prazo de 3 meses dende a finalización do contrato ata o 1 de xaneiro do 2020 ou ata a data na que entre en vigor o novo contrato en licitación polos motivos de interese público expostos. Logo, terceiro, contra a presente resolución que pon fin á vía administrativa pode interpor alternativamente recurso de reposición no prazo dun mes. E cuarto, dar traslado da presente resolución á empresa e os distintos servicios administrativos da corporación e dar conta ao pleno para a súa ratificación na primeira sesión que se celebre. Voceiro nacionalista. Vale, ben, eu cada dato novo me pon máis dúbidas na cuestión. Eu non sei como se hai outro decreto do día 20 sobre isto, porque o día 21 La Voz de Galicia publica que la alcaldesa, leo literal, tras el revuelo que causó la noticia, paréntese, a de que a empresa comunicara que deixaba de prestar o servicio cando virase un mes, ha trasladado, día 21, La Voz de Galicia, 10:45 horas a Maseñas, la alcaldesa, tras el revuelo que causó la noticia, ha trasladado a la firma Tu Mayor Amigo un decreto en el que se le indica que debe continuar la prestación del servicio en las mismas condiciones indicadas en el pliego desde el día 1 de octubre hasta que entre en vigor el nuevo contrato de licitación por motivos de interés público. Continúa. Hai un decreto do día 20 que xa está trasladado e hai outro decreto que temos que ratificar de 2 días despois. Porque eu isto non entendo entón a bola de cristal que ten este xornal, que clase de información lles dan vostedes, esta información que eu decía que nos collemos pola prensa e que vostedes non desmentiron até a día de hoxe. Por lo tanto, entendemos que concordan con esa información. E non sei, quero dicir, por varias cuestións. Nos enteramos pola prensa, firman onte un decreto, o mínimo é levantar o teléfono, fano para cousas ben máis accesorias, levantar o teléfono, vamos a incluir un punto, xa que se cargaron, ademais, a Comisión de Programación nos plenos os que non presentan nada, pois vamos a incluir un punto de urxencia que é este, e pasalo con transparencia, non de atracada, según entramos no salón. Punto primeiro. Eu xa o tema das datas e demais, non sei, chamarei á redacción de Sabón a ver se me explican como se fixeron con ese dato que dá a alcaldesa, entre citas literais. Punto segundo. O mínimo, chamar. De onte pa hoxe, houve 24 horas, máis o que queda hasta que entramos no pleno. Punto primeiro. Punto segundo. O informe do secretario fala de que todo está viciado de anulabilidade sen un informe técnico que motive que non se prorrogue. O informe técnico que a nós nos deron, así a primeira lectura a vuela pluma, o que xustifica é que é un servizo esencial e que, polo tanto, o contrato teria que seguirse prestando, non que non se prorrogue. Eu non vou dar máis pistas á empresa para que nos faga un traxe de pau. Pero, bueno. Collidiño con pinzas. Terceiro lugar. Supoño que concordarán comigo, e no pasado teñen posto o grito no ceo cando nos presentan unha cousa deste fondo e a 6 folios a ler, mentres falamos de outras cousas, que non é maneira de presentar isto co fondo que leva e facernos votar unha cousa sin lela.
O sea, formalmente lida, pero lida nunha primeira lectura a boa pluma, mentre falamos de outras cousas. Porque vostedes tuveron 24 horas e o que queda desde que firmaron o decreto hasta que empezou o pleno, o sea, 30 horas, 36 horas, para saber de que iba o tema. E nós temos desde as 8:30 até as 10 menos 10. Claro, aquí colectivizamos todos el marrón, claro, de eso se trata. Por nós non vai ser, obviamente, non nos vamos opor a isto, entre outras cousas, porque ademais xo acordaron, que esa é outra. Oye, que firmei este decreto, que os saibades, que temos este marrón na mesa e que o firmei. Tampouco. O sea, transparencia nula. Información á corporación, ninguna. E entras pola porta e zasca, de medio lado. Ben, claro, nos colocan na tesitura de hora, por unha trapallada procedimental, botar o tema, deixalo sobre a mesa ou demais. Eu, hai unha semana, creo que foi outro pleno, e xa dixen que entre que non haxa servizo, ou haxa un servizo tan pésimo como o que está provocando esta empresa, o que as nosas veciñas queden sen atender, obviamente nós preferimos que o xestione unha empresa, unha nova empresa privada, a que quede sen dar, máis que o noso modelo é o da xestión directa. Tampouco se motiva no informe técnico por que non é viável e factível unha xestión directa do servizo. Hai un párrafo que o despacha en 3 frases, pero que non motiva. Tampouco era o motivo dese informe, pero dado que se pretende xustificar porque non se prorroga, igual, por seguridade xurídica, debía ser algo máis demorado en por que non é factível e por que se opta pola outra. E nós, honestamente, creemos que además sería o mellor para as persoas que traballan en prestando servizo, para as usuarias do servizo e para o Concello, que tería todas as facultades en prestalo directamente para evitar outro caso como este. Xa o dixen 50 veces, digo 51, que por isto non vou ter ningún problema. Mais, evidentemente, en estas circunstancias, nós non podemos cargar sobre a nosa responsabilidade votar algo que limos en diagonal. E temos que reprocharlles que esconderán isto até que entramos no pleno, con todas as letras. Porque eu non sei se existe ou non existe un decreto do día 20. Sei que saliu publicado que existía e que fora trasladado á empresa o día 21, polo xornal de maior tirada do país. Sei que o goberno dixo que non, por lo tanto, eu entereme da prensa, que o goberno movera esa peza. Tarde. Xo dixemos aí unha semana. Tarde. Pero movera esa peza. Ora resulta que non a movera, que a moveu onte, e que en lugar de informar lealmente a corporación, entramos pola porta, nos manga 6 folios a doble cara, e sobre isto tienen ustedes que opinar agora. Si esta maneira de facer as cousas e de actuar con seguridade xurídica nun tema como este, a maiores das outras observacións que fixen ao inicio da intervención, pois vostedes me dirán. O noso voto vai ser de abstención, por todo o exposto. Mas nada. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois, continuando coa intervención que fixe no anterior punto, pola que quero pedir disculpas, evidentemente, porque non era consciente que todavía estábamos no anterior. E agora sí que é o punto válido. Bueno, pois, a verdade é que volvo a insistir no atropello desto. É dicir, si non nos enteramos polo periódico, pero, como ben decía o señor del Río, é certo que nun medio de comunicación sae que o día 20 vostede firmou un decreto trasladándolle unha petición ou unha, non sei como explicalo, unha necesidade de continuidade á empresa adxudicataria actual. Este documento se asina o 23 de setembro, que se non me equivoco foi onte. Penso que teñen os nosos teléfonos, que sempre os collemos. Pensamos que si este ou calquer outro tema, debido á súa urxencia, é necesario tratar por teléfono antes dun pleno, evidentemente creemos que poden utilizar o teléfono para informarnos sen ningún tipo de problema e non, como decía o señor del Río,
pois chegar aquí a toparnos pois con 10 folios, con letra bastante pequena, que temos que ler mentras estamos preparando pois as intervencións que temos que facer. Eu, a verdade é que, non sei, non salgo do meu asombro, dicir, polo método procedimental deste Concello e, sobre todo, nun servizo que, como vostede din, pois lles interesa tanto e lles preocupa tanto a calidade do servizo de cara aos usuarios e ás súas familias, coa súa forma de actuar, pois penso que non están demostrando que así, polo menos, co que respeta a información que lle están dando aos outros grupos políticos que tamén representan en parte aos veciños e as veciñas de Betanzos. Eu non podo comprobar aquí en 5 minutos se a xurisprudencia é correcta, evidentemente non desconfío en absoluto destos informes, pero sí é certo que as cousas, bueno, pois hai que comprobalas antes de apoialas ou non apoialas. É dicir, non me sinto capacitada para apoiar algo do que non teño coñecemento, porque me gusta, bueno, pois estudiar as cousas e poder velas con detenimento. Polo tanto, evidentemente, nós non podemos apoiar este punto. E si me gustaría facer unha última pregunta, e xa remato, que no caso de que a empresa non acepte isto, que é o que vai ocorrer con este servicio, que é o que nos ten que preocupar. Nada máis e moitas gracias. Ben, vou a tratar de contestar a todas as cousas que se dixeron aquí. Este requerimento, por suposto, baséase en legislación, en informes dos técnicos municipais, non é unha moción política. Xa foi notificado á empresa, asinado onte e notificado hoxe á empresa, e dende os servizos xurídicos indícasenos que sería importante, sería positivo que se ratificase no seguinte pleno, que pois é o de hoxe. O informe da técnica municipal si é moi claro, ao mellor acepto que non tiveron tempo de lelo, pero vou a ler 2 párrafos que di. Fala da traxectoria da empresa, brevemente, di esta traxectoria do último ano arroxa unha valoración negativa para establecer unha posible prórroga coa empresa concesionaria, xa que os indicadores avaliados non poden garantir que o servizo se preste cos criterios de calidade que require un servizo destas características. Por outra banda, ademais de ser un dereito que a lei lles otorga ás persoas dependentes, é un servizo cuxo fin é facilitar ás persoas dependentes a cobertura diaria das súas necesidades básicas, incrementar a súa autonomía e posibilitarlles a permanencia no seu domicilio nas mellores condicións. É, pois, un servizo esencial, tal e como recolle a Lei 13/2008, do 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia, polo tanto, a prestación non pode suspenderse, sendo necesario que a concesionaria actual continúe prestando o servizo mentras non se resolva un novo contrato que actualmente se atopa en fase de licitación. A complexidade do servizo de axuda no fogar en canto ao número de domicilios, intensidade na prestación, flexibilidade e amplitude de horarios, unida á fragilidade das persoas usuarias deste, que implica constantes cambios, altas e baixas, require unha organización e xestión de recursos humanos que fai inviable a posibilidade de asumilo na modalidade de xestión directa. Continúa o informe, pero que sí indica, motiva a non prórroga a esta empresa, polos motivos de todos coñecidos e que múltiples informes fixeron fincapé nos incumprimentos desta empresa dende o último ano, en concreto, e repito, dende o 8 de outubro de 2018, e si se fixo neste e noutros informes tamén unha valoración negativa da posibilidade de municipalizar o servizo nun concello das nosas características e das características do servizo de axuda no fogar a persoas dependentes no noso concello.
Ese xa é un tema moi debatido. Falouse en algún momento de todos os concellos da contorna que teñen o servizo municipalizado. Falo de memoria. Eran dous. Un era, se non recordo mal, Coirós Seguro e outro Monfero, creo recordar. Concellos de características moi diferentes as do noso concello dende todos os puntos de vista. Entón, esa xustificación de non prórroga penso que está máis que xustificada con múltiples informes ao longo destes meses e con este último informe da Coordinadora dos Servizos Sociais, e a obriga da empresa a emprestar o servizo ata que este licitado o novo contrato dá pé a este requerimento por parte da alcaldía ou por parte do concello. Se a empresa de todos os xeitos se negase, e isto fose un tema que no futuro rematase nos tribunais, pero que sería o de menos, o que nos importa é a continuidade do servizo a partir do día 1 de outubro, que está aí á volta da esquina, ademais, o Concello tería que activar outras posibilidades para garantir a prestación do servizo dende o día 1 de outubro. Eso sen ningunha dúbida. Se a empresa se negase, temos notificación da empresa desa negación, os servizos municipais informaránnos de cales son as posibilidades por parte do Concello e actuaremos en consecuencia, garantindo o servizo ás persoas, tratándose dun servizo básico, esencial e de extrema necesidade para os usuarios e usuarias do mesmo. Esa foi sempre e debe ser a prioridade do Concello, do Grupo de Goberno, por suposto, entendo que do Concello. Esa foi e será sempre a prioridade, pero sempre, sempre, seguindo as indicacións dos técnicos e das técnicas municipais. Eso, fora do tema, falou de que non tivo lugar a comisión de programación neste pleno, porque non ia a ningún punto do Grupo de Goberno, como marca a normativa, non foi un capricho deste Grupo de Goberno, nin moitísimo menos. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Iba a dir que todos os asuntos que van a pleno ten que levar dictamen da comisión correspondente, pero ese non é o debate hoxe. Servizos xurídicos do Concello, cando considere. O debate ten máis fondo que ese, que ao final que nos anulen unha votación por falta de dictamen é de menos, o problema é outro. Entendo que vostede, entonces, dado que non nos explica de como aparece a información que sale da alcaldía o día 20 de setembro... Se me permite, aclaro. A información que sale nos medios de comunicación o tempo verbal é erróneo, non salira, non. É certo, non salira o día 20 nin o 21. Este requerimento asinouse onte e notificouse a empresa hoxe. Non vou a salir a confirmar nin a desmentir todo o que saia nos medios de comunicación, non se fixo ata o de agora, nin se vai a facer a partir de agora, nin nos medios de comunicación, nin nas redes sociais, nin nada que se lle pareza. Eso é por descontado. Pero sí é certo que non estaba notificado. É erróneo o tempo verbal empregado nese breve dese xornal. Como é erróneo moitas cousas que se publican nese xornal e noutros. Correcto. E que non saímos a desmentir. Correcto. Entón é peor para vostede. Estaban preparando todo iso, filtra que estaban preparando todo iso, convoca un pleno o día 19 ás 15:21 da tarde, non convoca a Comisión de Programación sabendo que vai traer este asunto e non nos comunica que está preparando todo isto para traerlo a pleno para plantárnoslo nos nefres según entramos. Perdone, antes de que continúe, despois se doi a palabra co tempo correspondente. Eso non é certo. Non é certo... Fago dos feitos según o relato que vostede me dá. Perdone, cando se convocou o pleno non tiña as indicacións dos técnicos municipais de que ese requerimento do que xa informei no pleno da semana pasada que se ia a facer, están todos de testigos, xa se informou que eso se ia a exixir dende o Concello.
exixir á empresa que debía continuar a prestación do servizo nas condicións que indicaban os pregos ata que estivese licitado o novo contrato, eso xa era así, pero non, cando se convocou o pleno, non viña incluído o punto de orde do día porque non a alcaldía descoñecía que este punto tiña que ratificarse polo pleno. O señor secretario está aquí, pode o corroborar no momento que queira, vostede ou calquera concelleiro pode consultalo con el cando queira para confirmalo ou desmentilo. Así que en ningún momento se actuou con alevosía dende ese punto de vista. Eso é mentira, é totalmente falso. Eso é a reconstrucción que me vexo obrigado a facer cos datos que teño sobre a marcha dun debate que me plantan. Bueno, pero estoulle explicando que esa conclusión que teño que atar os cabos como me veñen a man, señor. Por favor, non me interrumpa, por favor. Estoulle explicando que esa conclusión... Despois cedo a palabra todo o tempo que queira. Pero que cada vez que arranco me para rebatir. Eu entendo que é a súa prerrogativa. Estoulle explicando que esa conclusión a que vostede chega, estoulle explicando por que non é a correcta. Non é verdade. Cando se convocou o pleno non se sabía, esta alcaldía descoñecía que ese requerimento do que xa informara que se ia facer a empresa tiña que ser ratificado polo pleno. Agora, vostede ten a palabra. A ver se podo acabar o razonamiento. Sí, ten 3 minutos para acabalo. É que perdín o fío, ademais. Quero dicir, eu eses cabos teño que atalos sobre a marcha, entre outras cosas, porque o goberno non nos dá información. Entende o que lle digo? E en todo caso, xa lle dixen que isto era unha anécdota, que o problema de fondo é outro. Se firmaron ou non firmaron tal. O problema é que todo eso non lle impedía, según firma o decreto onte e sale a foguete o xente notificador a petar na porta da empresa, a avisarnos, vai haber este punto, con esta documentación, pasades por aquí e alevades. Porque o punto ten moito fondo e a decisión é de moito calado como para plantárnoslo na porta según entramos aquí. E iso non hai ningún problema que lle impedir. A verdad que non. E agora pode interrumpirme. Verdad que non había ningún problema en facelo? Pero preferiu non facelo, e preferiu non facelo por algo, porque despois de 4 anos mirando para todos lados e permitido isto, quería aparecer como la que resolve el problema. Bien, a mí me parece perfecto. Son as súas prerrogativas, evidentemente, porque nós desde a oposición non o podemos facer. Pero o mínimo era, vai haber este punto. E é máis, cando outro partido lles plantou un caso relativamente similar a este de resolver no momento, puxeron o grito no ceo e vostede se sentaba aí. E vostede se sentaba aí. Entón, claro, o que non se pode facer é exixirle aos demais o que un non está disposto a facer. Non costaba nada chamar, vide por aquí que temos isto, que conseguimos resolverlo nunha semana e nos contábamos que iba a levar 15 días. Non lle costaba nada, quedaría como unha señora. Bien, segunda cuestión, e vou ao fondo. Un informe técnico, un informe que acompaña un acordo dun órgano colexiado dunha administración pública, según a Lei de Procedimento Administrativo, señora alcaldesa, ten que servir para que o decisor forme opinión. E a min, vostede me parece moi ben e moi libre de entender que está todo perfectamente nese informe da técnica municipal de servizos sociais, pero que, chegado o caso, vostede nin eu temos que entender, ten que entendelo un xuiz. E de todos eses indicadores que di que xustifican, eu non sei porque non os vin, non os teño, non mos deron male a pedilos. Tiñamos unha comisión sobre isto xa a legislatura pasada, non vou abundar que acabo os 3 minutos. Pero todos eses acordos, eses indicadores que di que fan recomendável non prorrogar, tiñan que aparecer ou neste informe ou noutro e este referirse a aquel, por seguridade xurídica. Non é un capricho del friki del bloque. Non aparecen. E non aparece xustificado o outro, porque non é factível. Hai economías de escala, hai rendementos de escala. Hai moitas cuestións que inciden na prestación. Temos menos dispersión poblacional que Monfero ou que Coirós ou que donde sea. Non se valora. Técnicamente, non políticamente. Técnicamente. Cando menos neste escrito. Se hai outro, insisto, non o temos, non se nos facilitou e obviamente eu teño que falar dos papeles que nos chegan. E, pois, que as miñas entendederas, sobre todo se son, ler isto mentres falo del cambio climático, que comprenderá que non é fácil. Ou non estou tan ben dotado intelectualmente como outros integrantes da corporación que, se cabe, poden facelo. Entón, a cuestión é que isto, como pode ser de baile no xulgado, ten que ir moi ben fiado. E eu, así a bola pluma, é o que lle digo que lle boto en falta. Non por chinchar nada, xa dixen que nos íbamos a ester para facilitar que o acordo salga con todas as garantías. E podíamos xogar a legulellos e pedir que quede sobre a mesa para máis informes e demais. Non o vamos facer. Xa lle dixen na primeira intervención. Porque entendemos que quedaría unha solución. E insisto,
Para nós, sería moito máis garantista para as persoas usuarias e para as auxiliares do servizo de axuda no fogar que isto pasara a xestión directa. Non é o seu modelo, xa temos debatido, non é o debate tampouco agora. Pero para nós sería moito máis garantista para evitar volver o eterno retorno do que faraba Heráclito, volver outra vez a falar deste tema, non sei, en 6 meses. E sobre todo porque creemos que prorrogar a situación coa actual empresa, visto ben que non saliu o negocio, ainda que sea por 3 meses máis, que igual son 4, igual son 3, ou 2 ou 6, é bastante peliagudo, porque se non tiñamos garantía de que funcionara como tiña que funcionar, cando podía ter a expectativa dunha prórroga de seguir co negocio e demais, agora que sabe que está desafiuzada, a ver por onde nos sale o tema. E número 3, casi me preocupa máis o último que dixo, que é que se o día 31 a empresa non comparece, a ver que nos din os técnicos, dixo que se a empresa non está disposta a manter, que xa mirarían os técnicos tal, eu creo que un tema deste calibre e co peliagudo que resulta, era moi ben ter xa a cousiña encarreirada. E eu creo que o tema xa era para, non digo no pleno, pero nunha comisión, nunha xunta de portavoces ou tal, mirade a folla de ruta e esta si nos torce o camiño. E tampouco. E o mínimo para pedirlle lealdade á oposición, á corporación, é comportarse con lealdade coa corporación. E en este tema, señora alcaldesa, señoras do goberno, eu sinto dicirles que nós, desde logo, desde o BNG, non o percibimos. E plantar un acordo como este, se entras pola porta, pois non é a mellor maneira de construir pontes. Non é a moda no seu partido últimamente, xa o sei, pero non é a mellor maneira de construir pontes. E eu creo que este tema, se temos temas que requiren acordos desos que noutros sitios din acordos de Estado, envetados, un tema é este. E non é para comportarse como vostedes se conduciron hoxe. Insisto, o noso voto é de abstención porque primamos o benestar das veciñas e que teñan un servizo garantido sobre outras consideracións. Quedarían por libro, máis nada. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Chéganos que, ao parecer, esta empresa notificoulle o Concello 12 de xuño, xa que non continuaba co servizo. Evidentemente, pois non temos a constancia por escrito desto, nin falamos coa empresa, nin sabemos se exactamente é así, pero, bueno, eu penso que é importante deixalo en riba da mesa e volver a insistir en que, bueno, pois nós non nos sentimos, bueno, pois coa capacidade suficiente de apoiar algo que, bueno, que nos foi lanzado así, da maneira que xa expliquei anteriormente. Eu penso que este servicio é tan importante, por non decir un dos máis importantes que ten o Concello de Betanzos, tanto por importancia, por vulnerabilidade, por imputación económica, etcétera, etcétera, etcétera. E porque, ao final, como dixen noutras ocasións, estamos falando de persoas e estamos falando de persoas nunha situación de necesidade especial e, polo tanto, penso que iso é tan importante que, evidentemente, deberíamos de ter esa información. Eu agradezco que votaran a favor da moción que presentamos hoxe precisamente para poder saber esa folla de ruta e para poder saber o que se vai a facer a partir de agora, pero sigo insistindo en que voto en falta unha vontade política de consenso para tratar de solucionar, como decía, un dos problemas máis grandes que temos no Concello de Betanzos. E volvo a insistir tamén en que, moi ben, se o día 30 de setembro, porque nós podemos decirlle á empresa o que consideramos que ten que facer, porque así o di a legislación, porque así o di a xurisprudencia, etc. E se a empresa non o fai, que imos a facer o 1 de outubro? Que vai a ocorrer con esos 93 ou 94 usuarios, usuarias, coas súas familias e con todo o persoal que agora mesmo está prestando o servicio para esta empresa? A min, iso é o que máis me preocupa, evidentemente, a todos os meus compañeiros e compañeiras. E penso
que, dado a importancia e a necesidade deste servizo, xa deberían de ter pensado en que se vai a facer se isto ocorre, porque ás veces pasan estas cousas, moitas máis das que queremos, evidentemente. E, polo tanto, pois, eu penso que xa é momento, porque hoxe é 24, e o 30 é a semana que ven, e o 1, pois é o martes da semana que ven, xa é momento de pensar en que se vai a facer si nos quedamos sin servizo. Pola miña parte, decir que evidentemente, como dixe na primeira intervención, e volvo a insistir, nos non imos a apoiar isto, nos vamos a abster, pero non porque non consideremos importante darlle continuidade a este servizo, senón polo atropello da entrega dos papeles no día de hoxe. Pola nosa parte, nada máis, moitas gracias. Ben, só facer dúas puntualizacións. Por unha parte, non se pode confundir a prórroga que podería ter dereito a empresa deses como máximo 2 anos a partir de agora que non se vai a facer é o primeiro acordo, non prorrogar o contrato. Outra cousa é exixir a empresa que continúe a prestar o servizo hasta que este licitado o servizo, a nova contratación. Eso por unha banda. Por outra banda, dos 4 puntos que se traen, os 2 nos acordos relevantes que se veñen a ratificar a este pleno son, como leu o secretario, primeiro, non prorrogar o contrato, e segundo, acordar a continuación da prestación do servizo por esta empresa, resumindo, por un prazo de 3 meses ou ata a data na que entre en vigor o novo contrato. Quero decir que o que quero incidir é que estes 2 acordos xa eran coñecidos pola corporación. Xa sabían que non se ia prorrogar o contrato e que se ia exixir á empresa porque así o indican os técnicos municipais e o di a lei, que debe continuar coa prestación do servizo hasta que se licite o novo contrato. Entón, non son novidades que haxa que... Bueno, eu entendo que non tiveron tempo para lelo, pero non é máis que non é máis nin menos que un informe de Secretaría do Concello. Os acordos eran coñecidos por toda a corporación. E decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, acertadamente, ademais, dende o meu punto de vista, que este é un tema que ten que ir moi ben fiado, porque si é posible, ou ademais máis que posible, que se poida acabar entre o Concello e na empresa pois nos xuzgados, por outros temas, que debe ir moi ben fiado. Eu entendo que vai moi ben fiado e confío absolutamente nos informes e na legislación que aquí se nos indica e que indican os técnicos municipais, que, como comprenderán, non fai ningún político, nin o grupo do goberno, senón os técnicos municipais. Tanto os informes técnicos de servizos sociais como os xurídicos por parte dos servizos xurídicos do Concello. Entón, o que se trae aquí hoxe é ratificar ese requerimento que xa se lle fixo á empresa e do que tiñan coñecemento. Nós, ante este requerimento, a empresa ten que respostar ao Concello. E se non hai moitas alternativas. Blanco en botella, como se dice, leche. Entón, dentro desas alternativas está máis que pensado, como comprenderán, por los técnicos municipais e por todas as partes, somos coñecedores das posibilidades que hai a partir do día 1, que non son moitas. Entón, se non é unha, será outra. Eso está máis que pensado. A nosa obriga é garantir que os usuarios o día 1 con normalidade van a seguir co servizo. Esa é a nosa obriga. En eso traballamos e traballan os técnicos, podo garantizar, xa o dixen a semana pasada, moitos técnicos municipais día e noite para garantizar eso.
Nós non temos noticias da empresa, o mellor pensan que as temos, non as temos. Eu, ante este requerimento, espero telas. Se non as temos, daremos por feito que é verdade eso que notifican as traballadoras e do que nos enteramos pola prensa. Antes do día 1, por suposto, tomaránse medidas para garantir que o servizo o día 1 se empreste con calidade. Non pode. Despois, ao rematar, se quere, pode falar con quen queira, pero intervir no pleno agora non. Entón, está pensado, porque non hai moitas alternativas, ademais. En canto teñamos resposta, serán informados os membros da corporación. Están previstas para esta semana xuntanzas con representantes de familiares de usuarios, con representantes das traballadoras da empresa, entón, para informar das novidades. Non hai novidades. En canto a Saxa, estarán todos os axentes implicados informados por parte do Concello. Entón, señor secretario, que se proceda á votación deste punto. Vale. Votos a favor? Abstencións? Ben, queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.